combaten insistentemente xa non cunden ningún tipo de efecto, porque a ciudadanía ten voz propia, porque a ciudadanía ten conciencia crítica e porque non está disposta a seguir sendo enganada por vostede. É unha imaxe, polo tanto, de dignidade e compromiso cívico das familias dos alumnos e das alumnas galegas as que nos queremos dende aquí parabenizar pola súa decisión e pola súa implicación na mellora do noso sistema educativo. Unhas familias que por milleiros en Galicia e a pesares da súa campaña de desinformación están a asumir a responsabilidade de defender os seus dereitos, unha obriga cidadá. Unhas familias que por decisión propia, a pesar de ter recibido unha carta que é un auténtico panfleto vergoñento por parte deste goberno, se deciden a engañar e non lles creen. Esa é a realidade. É a primeira vez, polo menos dende que eu teño uso de memoria, que un goberno remite unha carta ás familias dos alumnos escolarizados en Galicia para desmentir as afirmacións concretamente deste grupo. Iso é algo totalmente vergoñento, utilizar unha administración pública educativa para verter falsedades e mentiras como fixo nunha carta que xa é para vostede a carta da vergoña. Señor conselleiro, fixo vostede os seus primeiros 100 días ao frente da Consellería de Educación o pasado mércores, non sei se votou a conta. Tiña vostede a posibilidade remota, pero a posibilidade certa de amosar como mínimo unha maior capacidade de escoita que o seu predecesor. Pero non o fixo, non o está a facer, lamento decirlo. Non escoitou as voces que lle demandaban un cambio de rumbo na política lingüística. Non o fixo, non o está a facer. E non escoitou as voces que lle exixiron paralizar a aplicación das reválidas no exercicio das defensa das competencias educativas de Galicia. Non o fixo, acumula xa dúas razóns en 100 días para dimitir. E unha terceira, que é resultado destas dúas. A incapacidade para tomar decisión por vostede mesmo. A capacidade de decidir, a capacidade de exercer como goberno autónomo de Galicia, que vostede se nega a sí mesmo. E iso é unha cobardía, dende logo, que a comunidade educativa non lle pode perdoar. Porque se algo se espera de un dirigente, dende logo, é que teña a capacidade, a valentía de decidir, de gobernar e de defender os dereitos, máis se son dereitos educativos da comunidade a quen se dirixe. Hai 5 comunidades, polo tanto, que decidiron non aplicar estas reválidas. Vostede podería ter feito o mesmo, yo explicamos. Mesmo podería, ainda que fora tímidamente, solicitar unha comisión bilateral de estudo coa Administración Central para buscar vías, dende logo, de respeto para o noso país e para os nosos nenos e as nosas nenas. Non o fixo, polo tanto, insisto, os seus primeiros 100 días son verdadeiramente nefastos. Eu lle pregunto que vai a facer vostede. Non resultou moi convincente a súa expresión de que o grado de participación nas reválidas está a ser bastante alto. Me recorda unha vez que decidín facer un menú invitando uns amigos e lles preguntei que tal estaba e me dixeron bastante ben. Cando un dice bastante ben é que normalmente é bastante mal. Vostede o sabe. As familias decidiron claramente opoñerse a esta medida. E se hai moitas familias que levan aos seus fillos é porque non teñen outra opción. Non o esqueza. A conciliación da vida familiar e laboral neste país, dende logo, non é doado. Non é doado. Polo tanto, creo que vostede como conselleiro non ten clara a administración da cal é responsable. Vostede, conselleiro de Educación, non é unha consellería calquera. Vostede está ao frente da aprendizaxe, o máximo responsable dos procesos de ensino e aprendizaxe de máis de 200.000 nenos e nenas. Non pode vir aquí a decir que sobre esa materia non se pode facer política. Sobre que vamos a facer política se non facemos política sobre educación? Me pregunto eu, quere vostede que non falemos de educación? Porque esa é a sensación que temos sempre que subimos a esta tribuna. Vostede fala de datos, de porcentaxes, de cifras, pero a educación é moito máis que eso. E se non se fai cargo desa realidade, vostede non é un conselleiro de educación digno. E hai algo moito máis grave que todo isto que acabo de decir. Vostede non só minte
o fai de xeito reiterado, vostede degrada o noso sistema educativo. Porque cando vostede dice que as familias que non leven os seus fillos a facer as reválidas non van ter acceso a información relevante sobre a evolución do proceso de ensino-aprendizaxe dos seus fillos, vostede está a mentir e a degradar a función docente. As familias teñen unha exhaustiva información sobre a evolución dos procesos de ensino e aprendizaxe dos seus fillos. O fan de xeito continuado, global e integral, os profesionais do ensino que traballan cada día cos nenos e coas familias. Esa é a realidade. Se vostede quere incorporar alguna mellora nos procesos de evaluación, fágoo, pero sobre os procesos, non insistindo únicamente nos resultados. Se vostede pon o acento únicamente nos resultados, ofrecerá unha visión absolutamente distorsionada do noso sistema educativo. Pero quizáis é eso, precisamente, o que pretenden. Ofrecer unha visión distorsionada que confirme o que sempre dicen vostedes aquí, que dicen os informes PISA, e é que hai que cambiar a educación porque a educación está mal, e precisamente se cambia recorrendo o sendeiro contrario que se debera de recorrer, que é precarizando, recortando e privatizando. Esa é a realidade. Polo tanto, vostedes, que tanto se gaban sempre de defender o profesorado, o mínimo que teñen que facer é poñer en valor o seu traballo. E a avaliación é traballo que fan diariamente os profesores e as profesoras, os mestres e as mestres nas súas aulas. Non necesitan unha avaliación externa. Non a necesitan. Non a necesitan. E encima, non presuman vostedes de que é externa, porque vostedes recetan na Consellería de Evaluación, pero quen a pasan son por riba eles. O suxeito que fai a evaluación debe ser o responsable precisamente de elaborar os ítems de evaluación, porque do contrario, fai unha evaluación absolutamente descontextualizada. Iso ven na página 1 dos manuais de pedagogía. Polo tanto, rectifique. Leva vostedes só 100 días ao frente, pero o que lle queda, se lle pode facer moi largo, se mantén e insiste nestas actitudes. Máis nada, e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Grupo Parlamentario Socialista.